Fumata Brancana, Illa de Arousa. Non haberá dúbidas no pleno de constitución da nova corporación municipal que se celebrará o sábado. O candidato socialista Luis Arousa será investido alcalde e PSDG e BNG gobernarán xuntos o concello cun programa que resulta da fusión de ambos. É que este goberno vai a ser un goberno estable, un goberno serio e un goberno único. Os acordos programáticos son unha fusión, por chamarlo de alguma maneira, dos dous programas electorales tanto do Bloque como do PSOE. O acordo é posible ao ceder o BNG nunha das peticións que poñía sobre a mesa reclamando unha alcaldía rotatoria. Finalmente, explican os nacionalistas, pesou máis a súa vontade de chegar a acordos. O PSOE reivindica a alcaldía no sentido en que, bueno, pues ten máis votos que nós. Ben, nos tiñamos que dar a batalla, pensábamos que era necesario dar unha imaxe de cambio e iso que a través dun cambio na alcaldía pois que podría ser beneficioso, pero eso está no seu dereito e ten toda a legitimidade para reclamar a alcaldía para ele. Polo demais, os dous candidatos aseguran que as negociacións foron sinxelas. Ambas forzas terán o mesmo número de concelleiros, 3. Os nacionalistas asumirán as áreas de servizos, economía, facenda, persoal, cultura, servizos sociais, xuventude, igualdade, educación e mar. Os socialistas, pola súa banda, quedarán con urbanismo, tráfico, formación e emprego, terceira idade, obras, medio ambiente, turismo e deportes. Somos 3 concelleiros do Bloque, 3 concelleiros do Partido Socialista. As áreas están repartidas equitativamente, ou entendemos que son equitativamente. As competencias delegadas, cada un deles terá as facultades de iniciación, tramitación, desenvolvemento e resolución nas súas áreas. Pensamos nas capacidades que podemos ter cada un de nós e nos coñecementos que podemos ter cada un de nós para fazer o reparto, e resaltar tamén pois, que tampouco van a ser compartimentos estancos que funcionen dunha forma absolutamente separada dos demais. A intención é iso, que sexa un goberno colaborativo entre as dúas partes e ao mesmo tempo participativo, de apertura á sociedade, aos colectivos. Nesta nova etapa, Illa terá 3 tenencias de alcaldía. A primeira estará ocupada polo candidato nacionalista Manuel Suárez. A segunda recaerá na socialista Rosy Viana, mentres que a terceira dependerá do BNG, na persoa de Laura Castro. O que aínda non abordaron son as cuestións referentes ás liberacións.